Coa Ruta en Marea, nesta ocasión estamos na cidade de Pontevedra, estamos moi felices de estar con vos, sobre todo porque entendemos que a política con mayúsculas non se entende sin vos. Estamos aquí para rendir contas, para dicirvos o que estamos a facer, para que cuestionedes o que facemos mal, para que nos fagades achegas e sobre todo para que entendades que a política, que a cidadanía sodes vos, que todas conxuntamente temos agora que entrar con forza nunha operación de desborde nesta segunda volta, para dicirdes aos que mandan, aos que non se presentan ás eleccións, que xuntas somos quen de vencer, porque queremos un mundo para os máis e, sobre todo, porque queremos que as nosas fillas teñan unha vida con dignidade. Queremos facer unha política na que todas poidades participar. Nos non seríamos nada nas institucións se non estiverades todas vos detrás, por iso pensamos que temos que rendir contas con toda a xente que nos apoiou no 20 de decembro, toda a xente que aínda falta. Queremos facer escoita activa, sobre todo queremos que vos faledes, nos digades o que pensades que debe ser en Marea para que sigamos adiante. Nos actos de rendición de contas podemos falar en primeira persoa de todo o traballo que desenvolvimos estes meses no Congreso, de todo o esforzo por tratar de conformar un goberno de cambio e facémolos sen que medien as liñas vermellas de quen ten a culpa ou non a ten, senón que o facemos respondendo as preguntas, recollendo as achegas, porque cremos que a partir do debate se construe este proxecto.